Fíxense nesta imaxe. Así circulaba onte a auga tras desbordarse o regato Pinguela en Ouzande. Algo similar fixeron os ríos Bea e Ulla, e o Umia por pouco fai o mesmo en Ribela. Isto foi provocado polas intensas precipitacións que se deixou a borrasca Domingos no concello. A estación da EMET na estrada rexistrou un total de 93 litros, 71 dos cales foron nas 6 primeiras horas do día. Así é que as cunetas non deron arreo coa auga e desbordáronse en moitos lugares. Esas mesmas chuvias foron a causa dun anegamento nunha casa de Cereixo. Onte o vento tamén soprou con forza e 18 árbores caíron. Onde máis incidencias houbo, por iso foi en Ribela, onde emerxencias tivo que cortar 6 árbores. Tamén tiveron que asegurar 2 pranchas soltas nas rúas Pretbiondi e Ponteareas, e unha antena solta en Justo Martínez. Na zona deportiva, un cartel rematou cedendo.